símbolo, ademais, pois, da nosa historia. E nós, xunto ao resto das outras entidades sociais e culturais que están apoiando isto, tamén estamos para defender que isto pase a ser patrimonio público para que, de alguna maneira, poida haber unha conservación, unha difusión e un respeto hacia o noso patrimonio. Este libro está editado polo Instituto de Estudios Cheiregos en colaboración co Concello de Vilalba e, de alguna maneira, o que pretendemos a través das entidades sociais e, en este caso, o Instituto de Estudios Cheiregos como editor do mesmo, é que chegue aos centros educativos para que o alumnado, a través desta forma lúdica de aprender as cousas como pode ser o teatro, poida achegarse a coñecer un pouco máis a nosa historia. Pois decía antes que tuéramos Antón Meilán, hoxe temos esta obra de teatro, cando a obra de teatro termina, cae o cano e soa a música de Xorina. Pois tamén parece que é unha coincidencia, de que mañá haxa 504 persoas que podamos disfrutar, ademais de ver un streaming, pois esas conversas que tiveron con Paulo Caseiro, que deron lugar a un libro e a que de alguna maneira eles se xuntaron. E digo todo isto porque aquí hai un mezcladillo, porque tamén temos a Alba, que despois fai doblete hoxe aquí, fai doblete tamén mañá co de Xorima. Pero imos á presentación desta logo obra de teatro. Acompañan na mesa Antón Terreiro, Antón de Guizán e Alba Sofía. Antón, pois, efectivamente, é un activista cultural, é unha persoa que leva moito tempo en diferentes maneiras, dende a política, dende o social, o cultural, e todo tipo de animación loitando polo que é a nosa lingua e o noso país. Colaborador, escritor de artigos de opinión pública en diferentes medios e revistas galegas, ten publicadas tamén diferentes publicacións en colectivos, como digo, activista de moitos proxectos artísticos e culturais, promotor de cantidad de iniciativas que serven para poñer en valor a nosa cultura, a nosa lingua e o noso patrimonio. Está tamén metido neste tinglao da loita pola recuperación de Caldaloga, é presidente da Asociación Sociocultural Os Vilares, Ladeira de Soños, e é fundador do grupo Nova Poesía Vitírica. E dai entendo eu que ven, polo que leo como prologuista, pois a relación que mantén con María Xosé. E que fai que María Xosé lle pida a él que faga o prólogo deste libro. E que, de verdade, que é un prólogo, ademais, magnífico, moi axeitado, porque ademais fai un recorrido un pouco tamén da autora e do teatro e a autora. Entón, aí tamén a mí tócame falar, porque eu tamén podo falar deso. É dicir, María Xosé e eu pertencemos ao primer colectivo que salíron no seu momento de mestres en lingua galega, e dende aí, dende eses 80 e poucos, pois nos coñecemos, compartimos aulas, compartimos momentos, compartimos, e ás veces máis próximas, incluso situacións políticos, sociais e culturais. Todos coñecedela, é mestra de primaria, de formación, e tamén, pois como dixen, é unha profe de lingua e literatura galega, daquelas primeiras que salimos, licenciada en Ciencias de Educación, e a súa carreira profesional levouna por diferentes centros e rematou tamén, pois recentemente, pasando a aposentada como a xente de Portugal, pois a súa trayectoria como profe de educación musical no Mato Vizoso, outra das súas inquietudes que levou a facer estudios neste sentido. Pero, de
79 ou máis ou menos, creo, ten unha vinculación estreita co teatro, xa de a súa momento como estudiante, que a levou a facer, escribir obras, representar obras, dirixir obras, adaptar obras, traducir obras e, sobre todo, no aspecto pedagóxico do que é o teatro na escola, donde fixo moitísimos traballos, algúns ainda os vivimos xuntos en Moreda, con unhas as laranxas máis laranxas, por exemplo, sí, as laranxas de Campos Castaños. Bueno, e iso fai a que pensemos que é unha persoa estupendísima para poder facer unha obra que teña este contido didáctico, pedagóxico, para levar os centros. Esta obra, neste momento, xa se está traballando no IES da Santa Silva, e, bueno, pois, supoño que en algún momento, cando teña o alumnado un pouquinho máis interiorizado os diálogos, ela irá mirar como vai a cousa, porque de momento, pois, está todavía, bueno, en terces, non? E, bueno, pois este libriño tamén está acompañado por unhas fermosísimas ilustracións e a capa, e a contracapa de Alba Sofía Maseiro Lamas. E Alba Sofía Maseiro Lamas, tamén a que coñezo dende moi pequeniña, incluso antes de nacer, pois tamén é unha muller que eleva unha xenética cultural, musical, no seu sangue, tanto por parte da súa nai como do seu pai. Entonces, bueno, pois é, como digo, a creadora destas ilustracións. Ahora está metida un proxecto, creo que fantástico, que é o proxecto de Xorima, creando aí un documental que está tamén xa un pouco en marcha, ou bastante en marcha. Mañá vai a estar traballando con 7 ou 8 cámaras por ali para gravar todo eso, e hicimos poder ver 30 segundos dese momento. Bueno, pois a verdade é que ten o grau en comunicación audiovisual, tamén ten inquietudes co piano, que ten tamén o seu grado profesional rematado. Bueno, está sendo tamén a directora de comunicación do proxecto Xorima Transmedia, e agora, pois tamén, aparte de toda esta súa formación, pois ilustrou este libro da súa nai, que realmente, pois temos aquí os personaxes fantásticos de Bernal, Constanza, que tedes todos na mão, pois Flora, bueno, pois como a criar, a subinte, bueno, e o narrador, que tamén é un personaxe querido para todos nós, que ao que María Xosé di a Xosé Luis García Mato in memoria. Así que penso que vamos a gozar ahora do que nos vai a contar. Gozaremos pronto de ver a obra representada, e vosotros e vosotras de leela pues, cómodamente na casa, e tamén podela gozar desa maneira. Así que, nada, empezamos. Bueno, moitas grazas primeiro a María Xosé, que foi esa encomenda de facer ese modesto prólogo, ¿no?, que acompaña esta obra. Moitas grazas ao IESCHA, porque xa non só por hoxe, senón bueno, por esta trayectoria de colaboracións diversas que levamos tido, ¿no?, e que de alguna maneira me traen o que é o meu concello de nacemento, porque un é de donde pace, dicen, pero sempre é de donde nace, ¿no? Son nativo de Lanzós e, polo tanto, confeso aquí, diante deste público, o meu amor por Lanzós e por Vilalba, ¿no? Bueno, o que teño que decir é que isto xestouse nesa reunión, desas
alrededor de 19, 20 entidades da Terra Chá que, bueno, nos xuntamos para loitar, eu creo que sea a palabra máis, como foi no seu momento tamén constante, loitar pola recuperación da Torre de Caldaloba para patrimonio público, patrimonio de todos. Unha torre que non é unha fortaleza calquera, sino que ademais ten unha carga simbólica moi importante, e como decía antes Marisa, pois iniciamos unha serie de accións, algunhas salí físicamente na propia torre, algunha andaina, unha limpeza, con aquel manifesto, o libro que presentou logo aquí Antón Meilán hai poucos días, e falouse de outras iniciativas, falouse incluso de recuperar un bello cómic que había das brigadas aquelas de defensa do patrimonio Cheirego, falouse, saleu nesas reunións online que tiñamos, saleu tamén a idea de facer ao mellor unha obriña de verano. A verdade é que foi moi fácil pensar na persoa que había que encomendarle isto. Entre os que estábamos ali, eu creo que xa, cando se propuxo o nome de María Xosé, xa salvo que ela non puidera por calquer causa, pois tiña que ser ela, non podía ser ela. E así foi, cando falamos antes da obra e ela aceptou, falamos tamén un pouco de que tiña que ser unha obriña primeiro asequible, non a todos os públicos, e depois unha obra que, pola súa extensión, pudera ser levada a unhas aulas en un horario lectivo que non superara ese tempo dunha hora de representación, e entón que fora unha obra moi versátil, moi fácil de representar por calquer entidade, asociación de veciños, grupo amador ou quen fora, e que de alguma maneira fora incidira tamén novamente no que é a recuperación da historia de Caldaloba, que é realmente o que lle dá un valor especial a esta fortaleza. Na presentación a que eu fun de Antón Meilán en Guitiriz, saliu ali, que tamén estuvo María Xosé, por certo, de acompañante de Milán con Alfonso Blanco, saliu ali no coloquio a posibilidade, ademais, por se alguén non o sabía ou non saliu, que non sei aquí, do que se chegou a falar, a posibilidade de que hai dúas posibilidades de constanza de que esteña enterrada ali nos arredores da torre, ou mesmo que fora levada a enterrar aquí en Vilalba, a onde está o Pazo de Samarugo. Porque o Pazo de Samarugo pertencía á familia dos Castro, non sei, igual xa vos explicaron ali, pero que igual pudo ser o destino do enterramento nunha antigua capela que hoxe non existe, ali dentro do Pazo. Por cada relación, aparte da contorna a propia fortaleza, pois igual hasta ter unha vinculación directa con Vilalba, o tema de Constanza, a historia. Entón, non vou entrar nos contidos da obra, que eu creo que lle corresponde máis explicarla a María Xosé que a mí, pero non pisala. E tamén, co tema do prólogo, eu normalmente, foi moi doado de facer, ao final é simplemente contrastar 4 datos que había que poñer aí, que ao mellor para non equivocarme máis ben, e despois moi fácil porque dediqueime basicamente a falar de María Xosé e non do que é o contido da obra. Porque no prólogo que pretendía é convidar a xente a ler a obra ou a ver a representación dela e non facer un spoiler da propia obra. E, por tanto, foi moi doado de facer. De alguma maneira pensei, como veredes tamén no prólogo, en facer unha equiparación da propia María Xosé con Constanza, porque de alguma maneira isto tamén é unha loita dunha muller tamén nestes tempos por dignificar a nosa historia e, polo tanto, ese é o mérito que la ten. Despois, cando se plantexou o tema de editarlo, editamos máis con Iestra, que además ten un doble valor, polo que teño entendido, é a primeira obra de teatro que publicades, me parece, non? Ou hai alguna outra? Sí, hai outra. Hai outra. Non o sabía, pensei que era a primeira. Sí. Non, é a primeira, sí. É a primeira. Pois temos outra este ano. Claro, pois eso lle dá tamén un doble valor simbólico, non? A esta... A presentamos. E despois, que ademais se publique esta obriña de María Xosé, vinculado ademais á Torre de Caldaloba con a importancia e ao valor simbólico que ten,
e que ademais seña a primeira obra editada de María Xosé tamén, pois ten, xa digo, moito máis valor ainda. E despois, bueno, os debuxos que veredes aí no libriño son moi fermosos, moi bonitos, son casi, sería o ideal dun vestuario, non? Para esta obra, e a verdade que, bueno, pouco máis me queda que decir, non? Porque realmente simplemente convidar a quen poda, se xa falamos aquí de que falou Marisa, de que o Santa Silva pode estar preparando unha representación disto, e convidar a outras, bueno, a calquera entidade de Piñar, os grupos amadores de teatro, e mesmo é unha obriña que vai moi ben tamén para facer algún podcast, alguna lectura radiofónica mesmo, e que pode quedar moi ben, non? Todo isto. E así que, nada, convidaros a lela, que a disfrutedes, e nada, e a darlle a maior difusión posible, que é do que se trata nestas cousas, non? Nos vamos a facer chegar ás entidades todas e aos centros educativos. Xa digo, esta é outra iniciativa, unha iniciativa colectiva, e que bueno, que lo que se trata é eso, de difundir, sensibilizar sobre o valor do patrimonio. Hai moito patrimonio que recuperar, pero desde logo de Caldaloba ten un valor simbólico especial, non? E, por lo tanto, seguiremos aí con outras iniciativas a partir desta. E nada, e xa digo, reitero novamente o agradecemento a María Xosé que tivera pensado en mí, que eu creo que non son merecedor de aparecer aquí nin decir nada, fixo con maior cariño do mundo, pero bueno, así é. Así que nada, moitas gracias e que siga aí. Alba. Pois eu primeiro quero dar as gracias á organización por contar comigo tamén para presentar este libro, porque é a primeira vez que me sento este lado da mesa, porque non é habitual que un ilustrador, que eu sepa, non é habitual que un ilustrador tamén forma parte do comité que comentaba na presentación. Entón, estou moi agradecida por que contedes comigo. Tamén estou moi agradecida a María Xosé Lamos por facerme participar. Hai que decir que me tiña preto, pero moitas gracias porque me deu a oportunidade de desenvolverme nunha faceta que me gusta, pero que sempre levei un pouquiño como hobby, non? Quero decir que foi un proceso de elaboración destas ilustracións moi divertido, moi ameno, moi interesante, en o que aprendí un montón de cosas de como investigar para facer un pouquiño, pois, o que decía, non? Un bestiario que sería ideal, digamos. Home, quizás se podería ainda investigar mellor e buscarlo para ainda máis do século XV, pero que servira un poquinho para inspiración, para que logo cada grupo de teatro, asociación, grupo de cativos nun instituto poida, pues, desarrollar un bestiario acorde e que quede bonito. Esa foi un poquinho a miña labor. Espero que vos gusten as ilustracións, que quede bonita a portada e que chame a atención para que a xente que interese loitar polo noso patrimonio desta maneira, non? Facendo teatro. Por outro lado, só quería aproveitar este ratiño que teño de micrófono para reivindicar a Constanza de Castro como unha desas mulleres que a historia ao mellor non chegou a olvidar de todo, a esquecer, pero sí que puido quedar por debaixo de outros nomes como Mariscal Pardo de Cela ou Pedro Madruga ou calquera outro destas personaxes do medievo galego. E con ela reivindicar o papel de moitas mulleres máis que quizás foron veladas pola historia, foran figuras negativas, positivas ou neutrais, que iso creo que non me importa. Creo que non foi falta reivindicar a Constanza como unha feminista ou como unha galeguista ou como nada, senón como unha muller que estivo no seu momento nesta época, fixo cousas e, polo tanto, temos que recordar as cousas que fixo. E nada máis, estas son un pouco as ideas que quería contar. Gracias. Non me vai quedar outro remedio. Vamos a ver, os agradecementos
pois, ao grupo das asociacións, a plataforma para a restauración da fortaleza Clara da Loba, agradecemento por ter pensado en min para facer esta encomenda, que a fixo un encanto na vida, porque me encanta escribir teatro. É unha cousa que tiño moito teatro escrito, e que, a verdade, como dixo Antón, é a primeira peza de teatro que está publicada. Non é editada, porque así na casa teño algunha edición rechiña de 4 ou 5 ejemplares, nada máis. Estou pensando lembrando a Escola de Dolorines, que ese sí foi editado. O que pasa é que non foi publicado, que é diferente. Están en libro, pero nunca foron publicados. Esta é a primeira obra de teatro miña que publico de 20 e tantas, casi 30 que teño escritas. Bueno, que xa é o momento tamén, que, a ver, a miña obra narrativa é máis dramática, está un poquinho agochada pola poética, entón, sí, a poética teño un montón de libros editados, pero do demais non, pois esta é ademais, unha paixón miña moi especial, que levo toda a vida en contacto co teatro, facendo, escribindo, como decía Marisa, e pois era hora tamén que vira unha obra de teatro a luz. Para mí, pois é casi como a primeira vez que publico un libro, sabes? Porque fai ilusión, vai. Por eso escribí tamén con moitísima ilusión. As características máis ou menos desta obra de teatro, bueno, xa dixo Antón, xa farei nada, duas líneas respecto a iso. Eu sigo cos agradecementos a Sofía, a Antón e Marisa. Vamos, a Sofía porque se me brindou desde o primeiro momento a axudarme, e eu dixenlle, pois se me faz as ilustracións, a capa e a contracapa, eu encantada da vida. E volcouse, vamos, ao día seguinte xa tiña mostra das ilustracións que podían ser. E este estilo e tal, volcouse, e me encanta, porque además ilustra de maravilla. Xa ten por aí algún libro xunto con Iván Hermo, a súa parella, algún libro de banda diseñada, que merecería a pena algún día presentar tamén, porque unha maravilla, son uns ilustradores magníficos, a verdade, tanto un como a outra. E que vou dicir, é a miña filla, orgullosísima dela. Antón, o amigo Antón, fixo un prólogo que non merece o prólogo son eu, porque vai ben pequenecer a peza dramática, precioso que é ese prólogo. Cando leades, saberedes por que o digo, porque é algo super fantástico, poético, maravilloso. É un prólogo precioso, pero non vos vou destripar. Tedelo que ler, saberedes que cousa máis linda. É un prólogo que non o merezo, de verdade. Pero encantadiña de ter xo encargado, porque foi o ideal. Ademais, era a persona que tiña que encargarlo, porque foi o que foi o voceiro da plataforma para non encargar a miña obra, que é mellor que é. É dicir, aquí está todo encaixado como nun crema cabezas, está todo encaixadinho que dá gusto. Ben, máis agradecementos, por suposto, o IESCHA por mostrar interese en publicar esta obra e sacala adiante dunha maneira maravillosa. Cando vin o libro, Arturo, que é o maquetador, quedé alucinando, porque dunha cousiña pequeniña nuns folios, sacar isto, encantoume, vale. El ben o sabe que xa lle dixe no seu momento. Agradecida tamén ao Concello de Vilalba por colaborar na edición desta obra de teatro, que, bueno, pues me parece que eso significa que apoia a cultura e que o siga facendo, que é moi importante. Bueno, agradecer a todos vos a vosa presenza, que como teatreira que fun durante moitos anos da miña vida, das andar co furgoneta chea de bártulos, salir de Vilalba do local de ensaio cos bártulos
4 da tarde, non volver hasta o día seguinte, cerca das 2 da mañá ou das 3 ou das 4 da madrugada, ás veces depende do longe que fóramos representar. Ali facíamos de todo, evidentemente, non? O que daba máis pena cando nos atopábamos, pois eso, andando moitos kilómetros, facendo todo montado, luces, sonido, tal, isto, outro, desde que estás ben cansado de montar todo, decorados, vestiario, maquillaxe, daquela poste a actuar, con todo eso. Logo, actúas, como podes, porque xa vas agotado. Desmaquillas, te volveste ao... Bueno, camerino, iba a dicir eu, madre mía, camerino, aquelo nada. Unha portiña ali nun lado, ou senón detrás mesmo dunha bambalina ou dun biombo, porque ali nada, non había nunca donde... Ou, bueno, non, nos primeiros tempos, despois xa tiñamos plazas un pouco máis dignas, pero bueno, o comezo era na sacristía dunha igrexa, algo por Ribeira de Piquín, ainda me lembro. Bueno, pois iso, como dicía, o peor que te podes atopar é, despois de toda esa cantidade inmensa de traballo que non se sabe ben, o que dá é ser máis xente en riba do escenario que vendo a obra. E pasa. E sigue pasando, xentío. E sigue pasando. Nós temos estado, pois, 12, 13 personas no escenario, como actores e actrices, sin contar os técnicos, os que se dedicaban a unha cousa e outra, e 6 personas presenciando a obra de teatro. Pois, por eso, as miñas gracias a todos vos por estar hoxe abrigándome, arropándome, e, bueno, que me sinto a actriz máis afortunada do mundo, xa que falamos de teatro. Bueno, unha vez acabados os agradecementos, que, bueno, xa digo, quedan moita xente, a miña parella, os meus fillos, todo, que tamén me soportan, e me deixan tempo libre para poder escribir, que é moi importante porque as mulleres, ou, sobre todo, o que decía a miña filla antes, as mulleres poucas veces temos a sorte de contar con un ratiño de nós para desenvolver outras actividades que sean diferentes para traballar fora, despois vai a traballar a casa, ten 50.000 cousas na cabeza, e cando escribo, hasta ahora eran os homes, os maridos, de alguma maneira, os que podían chegar, poñer as zapatillas, coller a pipa, sentar, escribir. Podían facer todo o que fora. Moitos dos escritores famosos, pouco creulles eso, non sabían nin que a cerveza tiñan que pillar a nevera. E sabémoslo todos. Entonces, claro, eu por eso teño que agradecer a miña parella, a Jorge, sobre todo, que me deixa tempo para... É dicir, a súa colaboración é tal e ao mesmo tempo, pois eso, que axúdame de tal forma que eu síntome un home privilexiado. En serio, en igualdade con calquer escritor que teña ese tempo de seu. E por eso tamén quero reivindicar un pouquinho as mulleres que facemos cousas, que escribimos, que nos fai ese tempo, por favor. Axudade a esas mulleres que queren facer cousas, que é necesario. Hai que lles dar un pouco máis de tempo, colaborar un pouquinho máis, que parece que na altura que levamos de século, a educación, adoitamos, eu como mestre seino, adoitamos a darles ao alumnado, incluso os pais e as nais aos seus fillos, parecenos que é suficiente. Pois non, eses roles masculino, femenino, que despois impide que podes chegar a casa e sentarte diante do ordenador ou do papel, poñerte a escribir, están aí, están na genética, non sei como vamos a facer, como podemos loitar como constancia para conseguir esa igualdade. Ben, se ben é certo que habitualmente, pois, sí, encárganme calquera cousiña para escribir, ou bueno, encárganme non, perdón, participas neste recital ou pasa para que, verdad, sempre adoito facer algo especial. Non escribo, non vou a ver
a ver por aquí que teño nos arquivos, non, traigo algo para o momento, non? Eso gustame facelo, pero é a primeira vez que escribo por encarga, que aquí hoxe está este cheo de primeiras veces, é a primeira vez que escribo por encarga, e, bueno, pues, gustoume facelo tamén. Ben, entón, teño que explicar unha cousa importante desta obra, o título. Por que un corpo en Algaloba? Pois, agora vos lo explico. Vou poñer as gafas que teño aquí un tempo para non me perder. Corríamos os últimos anos da década dos 70, eu estudiaba Burgos, non? Aquela lei Villar para sí. Tiñe por compañeira de estudios a Luz García Ferreira, que era filla de José Luis García Mato, éramos un tempo, íbamos nalgún curso, coincidimos na mesma clase. Moitas veces quedaba con ela, non? Para andar o camiño hacia o instituto, e ela iba con o irmán, porque tamén estudiaba, éramos as dúas que máis coincidíamos, elas dúas comigo, mas con miña irmán. E íbamos moitas veces xuntas, correndo polo camiño, e bueno, tomamos así unha amizade bonita, e duradeira, e, bueno, o típico, hai examen de non sei que, pois veña, vamos a estudiar xuntas. Eu empecé por ese motivo á casa de José Luis García Mato. Claro, José Luis García Mato era escritor, eu daquela xa o sabía. A ver, que estou falando dunha pequena de, non sei, 15 anos, 14, máis ou menos, 14, 15 anos. Menos. Sí, incluso de algo menos, sí, incluso de algo menos, estaba con Ana. Era das outras tamén que íbamos ao colexio xuntas. Están por aí por atrás, as amigas tamén. Ben, pois, sí, igual era un pouco antes, podía ser antes, pero non moito tampouco, porque eu cheguei a Vilalba aos 10 anos, así que isto sería, pues, 3 anos, 2, 3 anos, ou por aí, máis tarde. Bueno, pois, a anécdota é que, claro, fixeme amiga de José Luis García Mato. E a mí gustábame moito, que iba ali con un buchiño que tiña así, tipo, casi balcón, non? Unha habitación pequeniña que daba para fora, con unha ventana para fora, cando cantaba o sol entraba por ela, e estaba ali co seu viño, e sempre me chamaba, cando acabábamos de facer algo, sempre me chamaba para enseñarme cousas que escribía. Eu, toda aquela obra completa que editou Viesche a fai anos, eu li na cachiños da man e da palabra de José Luis García Mato. El líame cousas sobre a historia de Vilalba, sobre, bueno, todo, sobre todo a narrativa, despois tamén, máis os estudios que tiña, pero de poesía tamén, pero, bueno, sobre todo, el gustaba que soupera os estudios que el fixera sobre Vilalba. E eu, a cambio, hacía heredero con os meus primeiros poemiñas, aqueles infantiles que podías escribir aos 12, 13 anos, como moito. Bueno, si de alguna maneira a mí me entrou o vermiño este da escritura, eu creo que foi gracias a él, porque lembro-me sempre desde aquela época sin deixar de escribir. Outra cousa é que, bueno, unha concepción máis éxito, outras con menos, pero vaya, sin deixar de escribir desde aquel comezo con José Luis García Mato. E remato con esta anécdota, pois o tempo, a confianza que José Luis e máis eu foi grande. E un día, falando máis do divino que do humano, díxome, o día que morra, quero reencarnar en corvo e vivir no castelo de Calderón. E ese é o motivo desto. Esa é a anécdota que explica o título, pero é máis, el é o narrador omnisciente que eu puxen nesta peza. Para mí necesitaba un narrador, porque claro, a ver, a peza trata dos últimos días da fortaleza, da resistencia da fortaleza.
en mans daquela de Constanza e do seu marido, Fernán Aras de Saavedra. Entonces, claro, que pasa? Que hai que dar por entendidas cousas, hai que explicar cousas que non se... Si é didáctica e é para os chavales, había que buscar a maneira de que hai moitas partes que se poden escenificar. Pero o contido, é dicir, para completalo, eu necesitaba un narrador. E que mellor narrador omnisciente que é Xosé Luis García Mato, convertido en corvo, vivindo en Calderón. Entón, esa é a explicación de como é esta peza de teatro. Non vou facer el spoiler dela, que quero que a lean, porque é faciliña, está pensada para rapaces, así que imagínense, bueno, tamén para adultos, tamén o Principiño decían que era para rapaces e disfrutamos moito máis os maiores que os rapaces. Pero, bueno, entón, claro, pois eso, eu este segredo que me contou Xosé Luis García Mato, a ver, foi mantíbeno como segredo porque me pediu que guardara segredo. E non foi hasta agora, 40 anos despois, xa co gallo disto que descubrí. E só lo coñecía Lupe e máis eu. Esta idea de Xosé Luis. Bueno, do texto, xa digo, non quería decir moito, só eso que Xosé Luis García Mato narra os últimos días do señor de Caldaloba, tomada por Constanza de Castro e máis o seu home Fernán Aras de Saavedra a remates de outubro de 1483. Era o derradeiro acto da resistencia ante as tropas de Castela e máis os seus aliados galegos, que tamén nos tiñan, despois do degolamento días antes do seu pai, que era o mariscal Pardo de Cela, xunto co seu fillo tamén, o fillo de Pardo de Cela. Parece ser que estiveron asediados durante 13 meses. Digo parece ser porque, bueno, están facendo moitos estudos, pero evidentemente non hai realmente moito en que basearse objetivo, vaya, nin en arquivos, nin en nada. Vanse unindo pezas, facendo un puzzle a ver cal puido ser a historia real. Pero, bueno, parece ser que estiveron asediados durante máis dun ano, no que tanto os homes de armas como os víveres e as provisións que tiñan foron menguando hasta ficar en nada. Eso tamén había que engadir que posiblemente, como acontecera tamén na Froxeira de seu pai, Pardo de Cela, foron traicionados e como consecuencia vironse desprovistos do manancial de auga que abastecía o castelo. Polo que só dependían dun alxibe que tiñan dentro, un pozo onde recollían auga de choiva. Pero claro, era escasa e co tempo as bacterias volveron un veleno que parece ser que foi o que acabou coa vida, máis que as armas foi a auga envenenada que acabou coa vida da xente que había ali, entre eles a propia Constanza parece ser. Bueno, así que xa non digo nada máis, porque, bueno, todos podo decir que morre, porque todos sabemos como acaba, non? Eso podo dicir, morre, sí, porque todos sabemos como acaba. Pero hai como, eso vamos ver que é o que lles pasa neses últimos días. Pois tamén, como decía antes Marisa e Antón, ainda que todos sabemos que o xénero dramático ten como objetivo a representación, de feito, que eso xa se está a preparar a peza no Santa Silva, pois non hai que esquecer as diferentes obras, as diferentes formas que hai de abordar pois, no teatro. Pode ser lida, pode ser radiada, pode ser feita en streaming, pode ser, bueno, de múltiples maneiras, en distintos formatos. E para a mostra, un botón. Bueno, o intermedio é o intermedio, Acto 2, escena 4. En escena, Dona Constanza
alcoba onde ela descansa. Como está a miña dona? Atopeime con Bernal na porta e díxome que saía na busca dunhas ervas. Así é. Sei que he de tomar un cocemento de abelurias e despois unhas sopas de caldo de galiña. Mas o señor coido que ningún destes remedios me vai facer mellorar. Fará a miña prenda. Seguid os seus consellos que son vos. Lembrade, cando hai uns meses salvou a Tiago da morte por mor da ferida dunha seta no peito. Hoxe está curado e tan forte como sempre. Seguirei, se a vosa vontade. Contade, e como vai a defensa? Se algo de fora. Nada se coñece de momento. Polo que se pode ver, tampouco hai relevos entre os homes de Castela. Non hai movimento ningún nas posicións e semella que están tan paralizados como nós mesmos. Ficamos tan pouca xente aquí dentro. Se lles dera por atacar, teñen todas as de gañar. Con esa vantaxe xogamos Constanza. Non saben os efectivos que temos e non ousan asaltar a torre. E tamén descoñecen se contamos con reforzos de fora. Descansade e recuperadevos para darnos alento, como sempre. Gracias, meu señor. Mantede o ánimo en que o meu decalla. Tedes que ser forte polos dous. Nesta torre só pode golpear a nosa bandera. Así será, miña dona. Pois cai o pano agardando que onde a